como eu, estamos aquí de invitados e queremos felicitar ao povo de Paradera, un povo absolutamente vencellado co camiño de Santiago, por contar hoxe pois, cunha obra de arte feita por unos escultores máis significativos da Galicia contemporánea, que é Cándido Pazo, que non é a primeira estatua que ten no camiño. Esperemos que non sexa a última. Seguir máis longe, en San Lázaro, se vos dades conta, unha parte do Congreso, cunha, un portal que nos reciba aí, pois a obra de Cándido Pazo, igual que un San Pablo II, que hai un pouquinho máis adiante, cerca de San Cayetano. Son moitas das piezas, das obras de arte que fai Cándido, é que salpican o conxunto de Galicia e salpican especialmente o camiño. Porque se algo ten feito Cándido e o fai moi ben, é honrar que a súa arte e que o seu traballo ao camiño de Santiago. Camiñantes e todos os que pasen por Paradela. E nada máis, un orgullo estar aquí representando a miña povo e os meus veciños. Nada, un abrazo moi forte e gracias por esta invitación para estar hoxe aquí. Hoxe en día, os estudos levaronos por outros roteiros e sabemos que a medida que vayamos medrando nos teremos que ir adoixando do noso querido povo, pero sempre pensaremos en voltar á nosa terra e con a nosa xente. Sempre seremos de Paradela e levaremos o noso povo por bandeira, alá onde vayamos.